Bueno, unha vez posta a primeira fila no turco, agora entre medio vamos facer 4 pasadas de tafetán, que é o que fixemos antes. Un sí, un non. Collemos un sí, un non, pasamos, acordaros de cortar unha hebra nova tamén de 3 metros, porque vamos a seguir mantendo hacia arriba. Chegado aquí, na última urdime pasamos por detrás. Volvemos e para baixo, damos para baixo, facemos o ángulo e o arco, outra vez, volvemos, un sí, un non, e así facemos 4 pasadas, vale? Bueno, xa temos as 4 pasadas e rematamos. A laxa está detrás da urdime, pasamos a agulla e rematamos. E deixamos aí e vamos a repetir os nos trocos que tiñamos aí, vale? Na mesma posición e todo, metemos até aquí, aguantamos e con este así e listo, e volvemos a repetir toda a fila. Bueno, unha vez posta toda a fila, vamos a facer agora outra vez 4 pasadas de tafetán. Como xa o temos aquí, para non cortar, pasamos por detrás da primeira urda e hai que fijarse sempre no tecido por abaixo. Ahora toca por detrás desta, entonces facemos isto así, un sí, un non. Chegamos hasta o final. E facemos outras 4 pasadas, vale? Bueno, unha vez que temos as 4 pasadas, vamos agora a facer esta parte de aquí. Entonces, añadimos unha cor nova, en este caso voy a poñer este, e empezamos a tecer por o lado contrario donde está a trama de aquí. Empezamos desde aquí, un sí, un non. Vamos pasando hasta o final. Rematamos, está detrás da urda e agora para baixo. Quedamos aquí, facemos o ángulo, o arco, e aí o temos. Agora volvemos, enganchamos este para que nos quede aí no medio e seguimos. Facemos ida e volta con cada fío. Ahora nos tocaría o amarelo. Acá. Arco. Ahora volvemos. Este aquí para que quede no medio, vale, así queda aí camuflado. Agora vamos con outro color, sempre ida e volta de cada cor. Bueno, cando teñamos 4 pasadas esta cor que acabamos de añadir, 1, 2, 3, 4, la rematamos por debaixo e por detrás e hacia baixo. Isto só podemos cruzar. E agora vamos facer o
amarelo outras 4 pasadas de tafetán, vale? Bueno, unha vez que temos as 4 pasadas, rematamos este fío e o cortamos. Agora collemos outro color, vamos facer esta técnica de aquí e cortamos 2 fíos de 2 metros. Os xuntamos así e o doblamos á mitad. Metemos na agulla extremo e collemos 2 urdas así, sin apretar moito, e vamos tecer 4 pasadas collendo 2 si, 2 non, en vez de 1 si, 1 non, 2, vale? Facemos o mesmo que antes. Agora vamos para o volvemos. Con isto que conseguimos é ter máis volumen no tapete. Agora xa o rematamos. Por detrás faz igual que no outro.